de entorno urbano, seguramente, que viva en un fogar golpeado por anos de paro, cuya caixa non se pode manter a unha temperatura adecuada no inverno, en a que non se poden facer fronte a gastos imprevistos, como poden ser cuestións tan fundamentais como unha intervención odontolóxica, por exemplo, ou na que moitos días a base da comida pois teña que constituir entre macarróns baratos, pan de molde ou latas de tomate. Podería ser mesmo a nena de 9 anos que lle dixo a Save the Children que un neno pobre é aquel que non pode soñar. Enmarcamos esta interpelación no contexto que xa temos expresado en Marea sucesivamente dende que comezou a legislatura de que pese ao crecemento do PIB do Estado español e o de Galiza levan dende 2014 en crecemento, poderíamos situar en 2013 o cambio de ciclo económico. Pese a iso, as taxas de pobreza e exclusión social aumentaron dende 2011 en todos os tramos de idade. E falando da pobreza infantil, se tomamos a último informe da Rede Europea contra a Pobreza, indícanos que a pobreza infantil é a que máis se incrementa. Faise evidente, pois, que a recuperación económica queda ao marxe de boa parte da poboación. Unha de cada 5 persoas galegas atopase en risco de pobreza, non por dicilo, moitas veces vai ser menos dramático, menos ou máis dramático, pero é importante visibilizar esta realidade aquí neste Parlamento. É importante tamén visibilizar que as persoas que viven en fogares con carencia material severa no noso país tamén subiron a tacadar en torno ao 6% e que a infancia tamén é un colectivo máis vulnerable a este respecto. Pois ben, poderíamos citar numerosos estudios que confirman a consolidación no noso país dunha sociedade desigual. Estudos que non fai en Marea, que non fan entidades radicais, porque son estudos que mesmo os ratifica a propia Comisión Europea. Cada vez temos unha maior diferencia entre a poboación de renda alta e a de rendas baixas, e con amplas capas de poboación en risco de pobreza e exclusión, destacando, como xa dixemos e como é obxeto desta interpelación, a pobreza infantil, fenómeno que, certo, non é exclusivo do noso país, senón que é común a todo o Estado español, que ten as taxas máis elevadas da Unión Europea, iso superada por Romanía e por Grecia, acadando no 2012 o 36,3%, cun incremento porcentual de 9 puntos dende o inicio da crise. Polo tanto, podemos afirmar, sen ningún tipo de dúbida, que a mocidade e a infancia se conforman como os colectivos máis vulnerables ao risco de crise e exclusión social. Esta situación non é nova, e non é nova porque dela levan alertando dende o inicio da crise distintas organizacións. E máis, a propia UER, dicimos nos últimos informes, a Comisión Europea fai referencia a esta situación. Sen embargo, distintos gobernos de distintas comunidades autónomas si negaron en principio esta situación. Aí coincidiron no ano 2014 o presidente Núñez Feijóo e o presidente da Comunidade de Madrid, Ignacio González, coincidiron na negación que se lle expresaba non só a estas entidades sociais, senón a oposición deste mesmo Parlamento, que reiteradamente lle extraía os datos. Finalmente rectificaron, como xa exporei, analizarei algunhas das liñas que se impulsaron, pero esta negación é un pouco significativa de por onde van os tiros en Europa, non só no noso país. Dicía que a situación non é nova, que se agravou tras a crise económica mundial e coa crise de Eurozona, que lle deu unha última estocada a consolidación da desigualdade, porque o que sí revelan tamén todos estes informes é que en Europa, pero sobre todo no Estado español, se mantiveron mesmo en épocas de crecemento económico taxas de pobreza elevadas. Pero o que fixo esta última crise e sobre todo as políticas aplicadas para teóricamente combatela foi consolidar esta desigualdade. Oxfam, a organización Oxfam, sinala que a recuperación económica, como xa vimos, non está evitando que a desigualdade siga medrando. En Galicia, ademais, isto cuantifícase de xeito que o 20% da poboación máis rica manexe un presuposto 4,45 veces maior que o 20% máis pobre. Estase a consolidar a polarización social. Isto reflexase en un mercado laboral cada vez máis polarizado, e isto o que ten consecuencias tamén en as estruturas políticas. Facemos esta referencia porque parece que últimamente pois se fala dunha recuperación das, digamos, da bella dinámica política partidaria no Estado, mesmo en Europa. Isto non é certo. A crise das formas clásicas de movilización e participación política non rematou porque non remataron as condicións que a fixeron emerxer. Dicíalle que a propia Comisión Europea recoñece, e así o traslado ao Consejo Económico e Social, que os efectos acumulativos do aumento do desemprego, a exclusión social e a desigualdade se ven como un lastre para a xeración dunha senda de crecemento sostida no tempo que permita superar de maneira exitosa a crise económica e financeira máis recente. Estános sinalando os propios organismos
mecanismos institucionais que é moi difícil recuperar a economía. Como dicía o señor Feijóo, sacaba peito esta mañá dos datos de pobreza relativa supostamente mellores a respecto do resto do Estado. Dicía que a crise pasou. A crise non pasou para unha gran maioría da poboación e, como recoñecen distintos organismos, vai ser moi difícil recuperar un crecemento que redunde en beneficio da maioría da poboación. Xa non citamos distintos estudos que siguen abondando nesta realidade social galega que xa temos trasladado aquí, unha realidade que fundamentalmente ten que ver coa precariedade do emprego. De feito, a pobreza infantil, segundo recoñeceu o propio informe da Xunta en 2014, o emprego é o principal factor que redunda no incremento das taxas de risco de pobreza e exclusión social entre a infancia. Isto fai que quen sufra especialmente a pobreza sexan as familias monoparentais, por o que sempre temos falado dese aumento das peores condicións que temos de partidas mulleres no mercado laboral. Eso afondouse durante a crise e, como as familias monoparentais, igual que dicíamos onte, son un 80% fogares sustentados por mulleres, eso incidiu directamente no risco de exclusión da poboación infantil. Volvemos a repetir o dato, máis do 50% das familias monoparentais son pobres. Tamén é certo aumenta a vulnerabilidade entre as familias con menores dependentes a cargo, as familias numerosas e as familias con menores cuxos proxenitores son de procedencia extracomunitaria. Polo tanto, o panorama é tremendo a nivel social, a aumento, a recuperación económica non se traduce na maioría da poboación e as vítimas principais desta situación son as mulleres e a poboación infantil. E quería tamén facer unha referencia a un colectivo que é o da adolescencia, que é quen realmente, se analizamos e desgranamos os datos, é quen peor o está a pasar e quen máis, en quen máis aumenta a vulnerabilidade. E isto tamén, despois analizaremoslo, é derivado de que as políticas paliativas que se foron poñendo en marcha a rebufo, non, das organizacións internacionais que levaban máis anos alertando sobre esa situación, si se puxeron en marcha políticas dirixidas á infancia máis temperá, pero exclúese a unha parte da infancia ou da infancia en transición a mocidade que está sendo a que ten un maior risco de vulnerabilidade. En fin, a pobreza infantil, xa tamén o falamos onte, ten moitos planos, caer na pobreza, estas persoas que están en risco de pobreza, caer na pobreza, supón poñer en risco a persoa para toda a vida, porque canto maior é o nivel de exclusión social, maior risco hai de seguir continuando nesa transmisión interxeracional da pobreza, nese círculo vicioso da pobreza. Estas consecuencias que se padecen entre os 0 e 5 anos, moitas veces ni sequera somos capaces de que despois se revirtan, pois falamos de moitas máis posibilidades de sufrir trastornos de saúde. De feito, un estudo de The Lancet, creo que do ano pasado, sí, ou deste mesmo ano, determinaba a desigualdade como a principal causa de merma da saúde da poboación e instaba a ONS a meter este factor como un dos principais. As consecuencias evidencianse tamén no nivel formativo. É moito máis difícil acceder a ter as mesmas condicións de partida que o resto de nenas e nenas nun contexto dunha familia con dificultades. Ademais, cando o gasto en educación medrou durante a crise nun 32%, porque se reduciron, como recoñece a propia Comisión Europea, reducíronse os investimentos na infancia a nivel do Estado. Así, pois, estamos a falar de unha situación que, de non porlle remedio, pois Europa, falo de Europa no seu conxunto, cometería unha grave inxustiza con toda a súa poboación infantil de cara ao seu futuro, pero tamén de cara ao seu presente, porque moitas veces falamos sempre de nenos e nenas en relación a que son o noso futuro. Esquecemos que son suxeitos de dereitos e que, como tal, teñen tamén dereito mesmo a participar no deseño das políticas que lles afectan. Aí está o tema, a cuestión da adolescencia, que, sendo un colectivo moi moi vulnerable, apenas ten traducción nas políticas públicas. Preguntamos entón pola valoración do goberno galego sobre os datos de pobreza infantil, os recentes que a Rede Europea contra a Pobreza sinalou que máis ou menos estarían en torno a 100.000 nenos e nenas do noso país en risco de exclusión social. Preguntámoslle por que non atopamos excesivas declaracións públicas a respecto do goberno galego no seu conxunto, a respecto destes sobre estes últimos datos e sobre a recente enquisa sobre condición de vida das familias, e preguntámoslle, pois, porque consideramos que esa negación que se produxo ao inicio, cando as organizacións alertaban sobre estes datos, pois non nos daba non
consideramos que non é de recibo que o señor Feijóo dixera que non había nenos con risco de malnutrición no noso país, cando despois un propio estudo da Xunta, porque a realidade é teimuda, recoñeceu que 18.000 fogares con nenos e nenas pois sufrían carencia material severa en Galicia. Neste estudo, xa non me dá tempo a desgranalo, pero convídolles a todo o mundo a que o estude, que o ten que ver a través de un documento distinto, que creo que é a Estrategia Galega da Infancia e Adolescencia, porque o estudo en sí non se atopa na página web, determinaba que durante a crise aumentou a pobreza infantil, que o risco da pobreza infantil é maior en áreas urbanas, pero sobre todo a cuestión do emprego. O emprego e o de ter unha vivenda en alugueiro son dous factores que aumentan excesivamente o risco de caer na pobreza entre a infancia e a adolescencia. Repito, ese grupo vulnerable esquecido, ese grupo vulnerable para o que lle preguntamos, porque aparte de preguntarlle pola valoración, preguntaremos si por alternativas, que valoración ten o goberno galego sobre este aumento da taxa de risco de pobreza, este aumento intolerable do risco de pobreza na infancia en Galicia. Gracias, señora Vázquez Grau.